A Asociación Amigos do Capítulo Serenísimo do Albariño Rías Baixas cumpre 50 anos. Dende a agrupación están a celebrar diferentes actividades para conmemorar o medio século. Coincidindo co Día da Muller Rural, a asociación organizou unhas xornadas na que se puxo de valor a importancia da muller dentro do sector vitivinícola. Bueno, as xornadas que agora se organizan con conmemoración do Día tamén da Muller Rural son unhas xornadas que o Capítulo Serenísimo do Vino Albariño estimou moi importantes para incluílas dentro do 50 aniversario da fundación do propio capítulo. Esta é unha xornada que consideramos fundamental para o sector do viño, porque a muller no viño en Galicia é un parén importantísimo. Ao acto acudiron diferentes autoridades como o vicepresidente da Xunta de Galicia, o conselleiro do Medio Rural e a secretaria xeral de Igualdade. José González destacou a importancia deste evento para poñer en valor o empoderamento das mulleres. O millor durante moitos anos esa labor e ese traballo e ese saber estar, esa presenza que ten a muller no rural non se visualizou o suficiente. Por lo tanto, penso que xornadas como a de hoxe son moi importantes para amosar algo que xa sabíamos todos, os que temos relación co rural, que a muller sempre tuvo ese papel protagonista. E ademais hoxe temos que empoderar a muller tamén. Ten que sair e poñer en riba da mesa ese protagonismo. As xornadas celebráronse nas instalacións de Martín Kodax en Vilariño. Ademais das autoridades, tamén participaron o presidente da Adega, a presidenta da Agamur e mulleres referentes do medio rural. A través das diferentes intervencións, resaltouse a importancia da muller no sector e as súas necesidades. O punto reivindicativo de por iso en valor o posto da muller e logo, por outro lado, tamén reivindicar as necesidades que temos as mulleres do rural para poder desenrolar a nosa vida, tanto laboral como personal, pois por de manifesto algunhas das deficiencias que podemos ter a nivel de desenrolo das distintas rexións ou de conciliación, pois creo que se puxo de manifesto e foi evidente pois certas necesidades que seguimos tendo. No evento se deron cita máis de 300 persoas. A Asociación Amigos do Capítulo Serenísimo do Albariño Rías Baixas continuará conmemorando o seu 50 aniversario coa realización de máis actos e actividades durante os próximos meses.